Finalizar. Cambiar de cámara. Botón. Cambiar de cámara. Ay, Maralí. No sé. Micrófono activo. Cambiar de cámara. Botón. Efectos. Botón. Habilitar retoque. Botón. No, no. Creo que está. Que se vaya arrimando la cada vez máis problemas para os seus usuarios e usuarias e de cada vez máis recortes, sobre todo no referido aos recursos humanos que non permite manter unha calidade asistencial a caída nin de calidade. A eterna falta de personal facultativo no centro de saúde e as deficiencias continuadas dos consultorios de Palmeira, Corredo ou Aguiño engadécense a ninguna de servicio tamén no de Rianxo e agora no da Pobra do Caramiñal, onde históricamente o PAN só funcionaba os días laborais de 22 horas a 8, os sábados de 15 a 8 e os domingos e festivos a 24 horas. Durante anos o persoal que estaba traballando de tarde asumía as urgencias, aínda que non lle correspondía, xa que interfieren no normal funcionamento da consulta programada. Actualmente as urgencias de tarde dos días laborais son atendidas no PAC de Ribeira, obrigando a población a desplazarse. É incongruente que o PAC de Pobra non funcione no horario de tarde, cando de forma habitual o número de urgencias é maior que no horario de noite. Ademais, continuamos con 5 médicas de familia, das 6 que veñen traballando habitualmente, sen esquecer que desde hai máis dun ano temos 6 médicas de familia e 6 enfermeiras de adultos, porque a Consellería fixe desaparecer unha praza de medicina de familia e unha de enfermería, que xa nin se ofertan no concurso de traslados. Por iso, seguimos aquí hoxe, a pesar do frío, porque exigimos que o PAC da Pobra funcione como o resto do PAC e a cobertura das 7 prazas de medicina de familia e de enfermería de adultos. Aquí seguiremos todos os reclamando estas medidas que de justicia nos corresponden. Moitas grazas. Polo noso ben, porque se deixamos de facer isto, está clarísimo que nos van a quitar os derechos. Bueno, non nos quitan, non nos van a mandar de forma definitiva. E sobre todo, é moi importante loitar polo PAC, que non teñamos que ir a Ribeira, por favor. Insistimos que sabemos que seguir loitando. Necesitamos o PAC, é moi importante, porque isto é perjuicio noso. Si nos quitan o PAC, si tendes unha persoa maior ou calquera de vos, ten que ir a Ribeira, que non é normal. Non nos poden quitar ese servizo, temos que ter ese servicio. Así que, por favor, seguide vindo ás manifestacións, vale? Moitísimas gracias a todos por vir. Temos que pensar unha cousa, a comarca do Barbanza está mostrando en día que cada día está trazando os medios de comunicación cada día a comarca do Barbanza
hay problemas de atención sanitaria en todos los centros. Esto no es admisible. Hemos, como decía la compañera, ni nani. Nani. Ni nani. Ni nani. Ni nani. Ni nani. lo más importante es que sigamos presionando desde el centro. Yo creo que solamente va a ir las cosas mal. Hacemos objetivos, hacemos objetivos para que esto no decaiga. Si podemos seguir siendo centros y fuera, no pensemos en centros y fuera. Que si todavía podemos tener 50 vecinos más, 50 personas más, No, este es el mayor, ya teníamos cohetito. a nosa misión neste intre é para que correstísimo De verdad. para que podamos decidir No, creo que la vamos a ir. de alguna forma estimular e motivar os gestores que representan a autonomía e de modos sanitarios a que de unha vez por todas ponen organizativos, ponen medidas, ponen administrativos en todo, e digo, repito, todos de letras mayúsculas que non le caiga absolutamente esto. Porque estamos vendo que no momento que ven a posibilidade de sacamos un médico está pasando agora mismo, nos lo quitan. E si calamos, dentro de pouco, seguramente que para os grandes van a haber asistencia sanitaria. E como vamos a hacer solo con os médicos de mañá? Por la tarde, estamos intentando que se haga un medio gradual. De acordo? Gracias por escucharnos e seguir loitando. Escoitaba os veciños que decían que estas concentracións que non servían para nada, para que nos íbamos concentrar, que non conseguíamos nada. Bueno, pois eu creo que se consigue. Primeiro, xa que se conseguiu que eses dous médicos que en teoría iban para Ribeira, pois pararon aquí. Pero eu vos quero contar miña experiencia persoal. Eu levaba casi un ano esperando por unha cita de traumatoloxía. Casualmente este mércores chamáronme para o xoves ir ao clínico, non ao Hospital do Barbanza donde debería ir, sino para ir ao clínico a consulta de trauma. E fui para unha consulta de 10 minutos donde me diagnosticaron, pasei entre Levir 2 horas de viaxe. Pero que a maiores, eu seguramente xa non conto nas listas de agarda para consulta. Pero que teño que volver, me deron un volante por fora, teño que volver ao Hospital do Barbanza para pedir rehabilitación e para que ali pois me podan facer unha eco. Así é como está a sanidade pública. Por lo tanto, claro que se consigue, porque con esta presión, eu supoño que máis de vos, porque creo que se están citando, os que levamos meses esperando por citas de trauma, se están citando para esas citas, eu creo que se consigue con estar aquí, venres tan venres, reclamando o que nos corresponde, que a sanidade sexa pública. E a maiores, tamén decirvos que tanto médicos como enfermeiras tamén están convocadas, creo que a vindeira semana, eles o saberán, non? O 26 a unha folga, e eles tamén van estar de folga para pois, seguir reivindicando que a sanidade ten que ser pública e de calidade. Gracias. Tienes que
Cambiar de cámara. Botón. Top fans. 2 usuarios 0 me gusta. En directo 10 minutos 16 segundos. Finalizar. Botón. Encabezamiento. Cancelar. Terminar. Botón. Cancelar. Terminar.